Día Grande de Galicia, Santiago celebra a ofrenda ao apóstolo agardando a visita do Papa o ano que ven no ano santo. O presidente do Parlamento, quen actuou de delegado rexio, pediu vontade de diálogo para afrontar os retos futuros. Miguel Santalices tamén solicitou firmeza contra a corrupción, financiamento equilibrado, protección fronte aos incendios e unidade polo galego. Galegos e galegas temos agora a mellor oportunidade para darnos exemplo de concordia e de unidade cun pacto que nos comprometa a todos ca nosa lingua. Con motivo deste día, o BNG volveu saír ás rúas compostelás para conmemorar o Día da Patria Galega. Ana Pontón reclamou máis soberanía para que Galicia poida construir un futuro mellor. Pola súa parte, os socialistas galegos protagonizaron o seu acto en Rianxo. O seu líder, dende Buenos Aires, reivindicou o papel dos emigrantes galegos na diáspora como gardadores da nosa memoria e cultura. Os equipos de emerxencia xa afrontan os lumes de Madrid e de Ávila como se fora un só. A situación é complexa, dixo o propio presidente do goberno, Pedro Sánchez, que esta mañá visitou o posto de mando. Hai unhas 85.000 persoas evacuadas e confinados polos lumes. A prioridade, sinalan as autoridades, é salvar vidas e tamén os núcleos de poboación. Tráxico accidente doméstico. Un home de 78 anos faleceu ao quedar atrapado no burato dun elevador que el mesmo instalara na súa vivenda, en Berea. Todo apunta a que o home sufriu unha indisposición cando estaba a subir leña do baixo. Quedou atrapado no soto, o que dificultou os servizos de emerxencia o seu rescate. Este Día de Galicia estivo precedido polos tradicionais fogos do apóstolo, protagonistas da noite do 24 de xullo. As miradas de milleiros de persoas estiveron postas no ceo para gozar do espectáculo de luz e cor que iluminou Compostela durante 20 minutos. A feira Cabalar foi esta mañá outro dos pratos fortes destas festas. Centos de persoas ateigan as rúas de Compostela, Santiago, epicentro das festas, hoxe día especial, día importante, 25 de xullo, Día de Galicia, un día para celebrar, importante para todos os galegos e galegas, tamén os que están na diáspora, para celebrar o que somos, marcado pola identidade, a cultura e a historia propia. Facemos o telexornal dende o exterior, saímos á rúa, estamos ao carón da Praza Obradoiro, preto da Catedral de Santiago, parada obrigada de todos os que nos visitan, e tamén hoxe este punto concentrou a meirande parte dos actos, entre eles a ofrenda ao apóstolo. Ana Carpintero. Os actos institucionais arrancaron nesta Praza do Obradoiro pasadas as 10 da mañá co recibimento con honores a persoa encargada de facer a ofrenda ao apóstolo no nome do rei, que este ano foi o presidente do Parlamento de Galicia, Miguel Santalices. Fixo o tradicional pase de revista ás tropas, con presenza este ano por primeira vez dos tres exércitos, e despois saudou as autoridades presentes aquí na Praza do Obradoiro, encabezadas pola alcaldesa de Santiago, presidente da Xunta, Alfonso Rueda, e Alberto Núñez Feijóo. Despois dos saúdos protocolarios, a comitiva trasladouse ao interior da catedral e xa no interior, na invocación ao apóstolo, Miguel Santalices lembrou que estamos a apenas 5 meses de que abra a Porta Santa e dixo que agarda que os reis e o Papa León XIV estean presentes o vindeiro 25 de xullo, ano santo. Na súa invocación, Miguel Santalices pediulle ao apóstolo polas vítimas das injustizas, das catástrofes naturais como incendios e terremotos e polos emigrantes galegos. O delegado rexio alertou tamén sobre os desafíos que provocan os totalitarismos tecnolóxicos e os que se deixan contaminar pola corrupción, e abogou pola vontade de acordo. É urxente que todos os que temos responsabilidades políticas traballemos e tendamos pontes conxuntamente máis aló das divisións identitarias, da ideoloxía, da nacionalidade, da lingua ou da raza. Galegos e galegas temos agora a mellor oportunidade para darnos exemplo de concordia e de unidade cun pacto que nos comprometa a todos ca nosa lingua. Na resposta á homilía, o arcebispo de Santiago reivindicou unha igrexa que non busca impoñer, senón favorecer o diálogo. Necesitamos aprender novamente a tecer redes
e acollo de novo as palabras do Papa León XIV. Redes de encontro fronte á polarización. Redes de solidariedade fronte á indiferenza. Redes de hospitalidade fronte ao rexeitamento. Redes de diálogo fronte ao enfrontamento. O botafumeiro e o himno O Apóstolo puxéronlle o broche á cerimonia. O Día de Galicia ten tamén a súa parte máis política. Hoxe, con motivo desta festividade, o presidente Alfonso Rueda remítelles aos medios un artigo titulado Nós ao noso. Nel repasa algúns dos cambios conseguidos no país grazas á democracia e autonomía. Asegura que para construir o futuro son precisas mentes abertas e actitudes proactivas para superar, di literalmente, a tentación do non. Engade que Galicia demostra con feitos que se pode gobernar con mesura e con sentido común e finaliza ratificando o seu compromiso coa nosa cultura e coa nosa lingua, afirma, sempre dende o convencemento, xamais dende a imposición, dende a moderación que caracteriza o noso pobo. Hoxe celebramos tamén o orgullo dunha Galicia que acolle a quen chega, que é aberta e dialogante, pero tamén inconformista e moi ambiciosa. Unha Galicia que medra e que progresa, e que o fai da man de todos, nunca por riba, pero tampouco por debaixo de ninguén. En definitiva, hoxe celebramos a Galicia e, sobre todo, festexamos a imensísima sorte que temos de ser galegos e galegas. Pois o PPDG conmemora o Día de Galicia reivindicando o camiño do sí. Nun vídeo nas súas redes sociais, os populares poñen en valor o seu modelo de xestión fronte ao non permanente no que están os seus rivais políticos. Nas imaxes aparecen tamén outras figuras do partido, lideradas por Alfonso Rueda, destacando así a unión e o traballo en equipo. O vídeo remata cunha mensaxe conxunta na que celebran estar no mellor lugar traballando por todos os galegos e galegas. Moito che gusta vir a Ourense. Pois a verdade... O BNG volveu saír ás rúas compostelás para conmemorar o Día da Patria Galega. Ana Pontón reclamou máis soberanía para que Galicia poida construir un futuro mellor. Galiza sempre! Poder popular! Como cada 25 de xullo, o BNG chamou a percorrer as rúas de Santiago para celebrar o Día da Patria Galega cunha proclama principal, reclamar máis soberanía. Os nacionalistas galegos ven a Galicia como unha nación valente, froito de séculos de historia, que aspira a construir un futuro mellor, o que en palabras de Ana Pontón pasa pola defensa da sanidade e a educación pública, o feminismo ou a lingua. Ese futuro mellor escríbese cando defendemos a sanidade pública, a educación pública, cando defendemos a nosa lingua, cando defendemos os dereitos das mulleres porque creemos nun futuro feminista. En declaracións aos medios antes de iniciar a marcha dende Alameda Compostelá, Pontón reivindicou o orgullo de ser galegos nun día moi especial. É, polo tanto, un día para mostrarlle ao mundo o orgullo de ser galegos e galegas e é un día de celebración, de unión de toda a xente deste país que estamos reclamando un futuro mellor. Reivindicamos a unha nación que é unha nación valente, unha nación chea de xente digna, unha nación chea de xente loitadora que pelexa cada día polo seu futuro. A líder nacionalista erixe o seu partido como a única esperanza para construir ese futuro. A manifestación rematou na Praza da Quintana cun acto político do BNG no que interveu Pontón e o secretario xeral de Galiza Nova. Pola súa banda, os socialistas galegos celebraron este día en Rianxo, localidade natal de Castelao. Como xa é tradicional, os socialistas deixaron flores ante o busto do insigne galeguista. Mais este ano quixeron vincular a este acto os galegos e galegas no exterior. Por iso, o seu líder, Xosé Ramón Gómez Besteiro, realizou a súa intervención dende o Centro Galego de Buenos Aires. Dende ali, reivindicou o papel da diáspora como gardadores da nosa cultura e da nosa memoria. Por iso, asegura que os socialistas galegos non aceptarán ningún só paso atrás na Lei de Memoria Democrática que garante que fillos e netos de migrantes obteñan a nacionalidade española. Para iso, Galicia... A nosa fortaleza e a nosa firmeza é a garantía de que esta lei vai a seguir adiante, de que se vai a seguir aplicando e de que a vos e netos veran recoñecidos estes dereitos. Porque ninguén ten dereito a arrebatarlles o que verdadeiramente lles pertence. E nós non o imos a permitir. Este Día de Galicia tamén estivo presente pro presidente do Goberno, Pedro Sánchez, que felicitou a comunidade de Galicia. Fixo a través deste chío publicado na súa rede social Xe. Pedro Sánchez destaca que Galicia é unha terra orgullosa da súa lingua, cultura e identidade. Di que mira o futuro sen renunciar ás raíces.
corpo a morte de Xesús, para que a vida de Xesús se manifeste tamén. O líder da oposición está en Galicia e asistiu á tradicional ofrenda ao apóstolo. Alberto Núñez Feijóo tamén utilizou as redes sociais para felicitar o Día de Galicia. En galego e en castelán, Feijóo destaca que Galicia é historia e é futuro. Engade tamén que é unha terra de raíces profundas e xente que enxalza a súa identidade con moito orgullo. Con motivo do 25 de xullo, o BNG convidou a Galicia o secretario xeral de Junts o partido de Puigdemont. Jordi Turull, condenado pola súa participación no procés e despois indultado polo goberno de Sánchez, destacou a sintonía do seu partido co BNG, igual que con outras forzas nacionalistas ou independentistas como o PNV ou Bildu. Nosotros, en todo lo que es en cuestiones de tema de realidad nacional de los distintos territorios, miramos de tener relaciones muy fluidas con todo lo que son partidos nacionalistas, partidos independentistas, igual que nosotros tenemos buenas relaciones con el PNV, tenemos buenas relaciones con Bildu, pues en el caso de Galicia también todas aquellas formaciones políticas que defienden la realidad nacional. O Partido Popular volvería a gañar as eleccións autonómicas e podería reforzar os seus apoios. Así o amosa en guisa de Sigma 2 pro xornal El Mundo. Alfonso Rueda aumenta en intención de voto e no mellor dos escenarios conseguiría 42 escanos, 2 máis que nos últimos comicios. O BNG sería a segunda forza. Ana Pontón baixa en porcentaxe de voto e podería perder ata 3 deputados. Con todo, seguen sendo máis do dobre de parlamentarios que o PSOE. A formación de Xosé Ramón Gómez Besteiro conseguiría un escano máis, chegando aos 10, pero segue lonxe das outras forzas políticas. Democracia Ourensana mantería o seu asento no hemiciclo, Vox e Sumar continúan sen representación. De Galicia. Xa están vendo imaxes á vista de Paxaro de dron Santiago, que é un fervedoiro, restaurantes, rúas que desta hora están completamente ateigados e o ambiente que é festivo inundando completamente a cidade. Ben, imos con outros asuntos que nos deixa a actualidade e non perdemos de vista a situación dos incendios en Madrid e Ávila, porque os equipos de emerxencia xa afrontan os lumes neses puntos como se fora un só. A situación é complexa, dixo o propio presidente do goberno Pedro Sánchez, que esta mañá visitou o posto de mando. A prioridade, sinalan as autoridades, é salvar vidas e tamén os núcleos de poboación, e os efectos do lume xa se aprecian dende Madrid. Xosé Manuel Ares. As consecuencias dos lumes aprecianse en pleno centro de Madrid, a uns 70 kilómetros. A cidade amanceu cunha capa de fume moi visible, cinzas voando e con cheiro a queimado. A iso únese unha masa de aire de orixe africana que deixa unha sensación moi estrana. As autoridades recomendan extremar as precaucións, pechar as ventás e reducir a actividade ao aire libre. Con todo, un mal menor ante a dimensión dun lume que xa é o máis grande da historia da Comunidade de Madrid. A noite deu unha pequena tregua. A baixada das temperaturas e a diminución da forza do vento fixo que o avance do lume fora máis lento. Co día, avanza sen control e a situación segue sendo moi complicada. La situación sigue siendo compleja, que las previsiones que tenemos tanto de la EMET como también del CSIC, que nos está ayudando, y por supuesto también de expertos en incendios, es que vamos a tener unas horas complejas. Porque preocupa a evolución dos ventos. Así as cousas, a Unidade Militar de Emerxencias decidiu tratar os dous lumes, o que afecta a provincia de Ávila e o de Madrid, como un só. La mejor forma de gestionar y de ganar tiempo. Continúan tamén os desaloxos dos concellos máis na Comunidade de Madrid. En total son 11 concellos e unhas 35.000 persoas desaloxadas e outras 20.000 confinadas. Horrible. Nos han venido a buscar muy rápido, no cojan nada, que viene, que nos come el fuego. Asustadísima. Me voy ahora con mis amigos al Morós. Nos han dicho la Guardia Civil que no vayamos al Morós. Y así andamos, aceleraditos. En Ávila acaban de ordenar o desaloxo de todo o Val do Tietar. Son 7 concellos e 30.000 persoas. Toda esta zona está creando al final una especie de condición atmosférica especial, cambiando la meteorología, y por eso esta situación totalmente inédita, nunca vista, nos lleva a temernos situaciones mucho peores en las próximas horas.
La evacuación del Un lume sen control que avanza entre Ávila e Madrid deixando pegadas de destrucción ao seu paso. Pois a grave situación dos incendios referiuse Alberto Núñez Feijóo, quen incidiu na necesidade de traballo e colaboración máxima entre todos. Lo único importante es trabajar juntos, atender a la gente, preservar en todo lo que se pueda bienes materiales, pero sobre todo y por encima de todo, preservar las vidas de las personas. Vamos a refrescar el ambiente político y ser cada uno responsable. Para axudar na loita contra os incendios, Galicia enviou xa varios efectivos. Hoxe a conselleira do Medio Rural ratificou que a comunidade está en disposición de mobilizar, se é preciso, máis medios, sempre en función das necesidades que indiquen os técnicos e da situación que se viva dentro e fora da propia comunidade. Hoxe están máis de 60 efectivos despregados no terreo, loitando contra esa situación tan complexa. Temos capacidade, pois, incluso de mobilizar máis persoal, non? Por posto, estamos a disposición das comunidades autónomas que nestes momentos o están a pasar tan mal para axudalas, igual que o ano pasado nos axudaron elas a nós, non? Os pais galegos poden pedir dende hoxe as axudas pola reducción da xornada laboral pro cuidado de fillos menores de 3 anos ou de 12 no caso de que padezan algunha discapacidade. Cofinanciadas con fondos europeos, a Xunta convoca axudas de entre 1.700 e 3.700 euros para fomentar que sexan os homes os que reduzan a xornada no marco da conciliación. A reducción terá que ser como mínimo do 12,5% e o período máximo subvencionable será de 8 meses comprendidos entre o 1 de agosto de 2025 e o 31 de xullo deste ano. O prazo para solicitala remata o 24 de agosto. No plano internacional, cúmprese un mes do dobre terremoto de Venezuela. Mentres o país segue tentando recuperarse, continúan aumentando o número de falecidos que supera xa os 5.500. Tamén hai aínda máis de 40.000 desaparecidos. A busca segue baixo os cascallos. Rosa Conde. Un mes despois, todo segue sendo destrucción, rabia, vaguas, abandono e un dolor reflectido en cifras que amosan a dimensión desta tragedia. Según datos novos da ONU, 1.300.000 venezolanos necesitan agora mesmo axuda urxente. Tamén, según os satélites da NASA, son 59.000 os edificios que resultaron dañados ou destruídos. Mentras, o goberno sigue sen recoñecer que a resposta foi un fracaso, porque, entre outras cousas, non deixaron vir rapidamente a esa axuda internacional. Tamén silencian o número de desaparecidos. E aquí, máis de 30 días despois, seguen algúns familiares buscando os seus. Pero o peor é que nin sequera todos teñen quenes os choren, porque agora mesmo na morgue están os cadáveres de 38 nenos os que ninguén reclamou. Reconstruir o país, Venezuela, tras o dobre terremoto de hai un mes, custa moito. As cifras do desastre histórico, provisionais porque seguen aumentando, complican esa recuperación. Máis de 5.500 persoas morreron, 50 eran españolas, pero o dato aumenta cada día. Hai máis de 40.000 persoas aínda desaparecidas baixo os cascallos. Nada, estamos aquí con la esperanza de que ellos sean encontrados y estar aquí hasta el final. Las personas aún en su corazón guardan la esperanza de conseguir a alguien con vida. Y pidiendo por nosotros que quedamos aquí, fortaleza, fuerza y fe. Máis de 15.000 persoas resultaron feridas tras o dobre sismo de magnitude 7,2 e 7,5 rexistrados na capital, en Caracas, e a uns 30 kilómetros na costa, na Guaira. Case 20.000 cidadáns perderon as súas casas polos terremotos. No abandonen, no dejen la ayuda porque ahora es que necesitamos más de ella. Era día festivo en Venezuela o 24 de xuño, cando se producía o maior episodio sísmico vivido en Venezuela nos últimos 100 anos. Desde entón, desde hai 31 días, rexistráronse máis de 1.500 réplicas. Os danos, os materiais, ascenden a máis de 20.000 millóns de dólares.
Un home faleceu ao caer no burato dun elevador que tiña na súa vivenda en Berea. Os equipos desplazados a tu lugar tiveron que rescatar o corpo sen vida. Xoel Rodríguez ten máis datos. Sí, alrededor das 9:15 da noite un particular daba aviso dese tráxico suceso que se producía aquí no lugar de Cexo, no concello de Berea. Aquí mobilizouse nun primeiro momento un equipo de sanitarios que localizaron o corpo sen vida dese home no interior da súa vivenda en unha zona de difícil acceso, polo que tamén foi necesaria a intervención dos bombeiros da Mancomunidade de Terras de Celanova, que localizaron o corpo dese home e o liberaron do oco dese montacargas no que estaba atrapado cun oco dun 6 metros de altura entre a parte alta e a baixa da vivenda. Ata aquí mobilizáronse tamén axentes da Garda Civil, así como membros de Protección Civil. O falecido, un home dun 70 anos, quedou atrapado no burato do fallado da súa vivenda, situada no lugar de Ceixo, no concello ourensán de Berea. O 112 recibiu unha chamada de alerta arredor das 8:45 da tarde do venres. A tu lugar desprazáronse nun primeiro momento efectivos do Servizo de Urxencias Sanitarias. O home estaba nun lugar de difícil acceso, a unha altura de máis de 6 metros, e por iso solicitaron a axuda dos bombeiros. O falecido quedou atrapado ao caerlle enriba un montacargas artesanal que empregaba para mover leña. Topámonos a persoa atrapada entre a planchada e un elevador artesanal, no que se desprende o soporte principal e este atrapa a persoa contra a planchada do fallado da vivenda. Asegurar a persoa e a estrutura, porque estaba todo con perigo de caída, había unha altura de sobre 6 metros desde o fallado por o oco hasta a parte baixa da casa. Entón o primeiro que facemos é asegurar a tanto a vítima como a estrutura e esperar a que os servicios judiciais nos autoricen ao rescate da persoa. No operativo de rescate participaron 5 bombeiros da Mancomunidade de Celanova, así como efectivos de Protección Civil e da Garda Civil. Pasan das 3:15 da tarde e así se atopa a capital galega, pleno centro histórico da cidade, que é un bulir de xente, moitos galegos gozando do seu día e tamén moitos que nos visitan. E que Compostela está a vibrar coas festas do Apóstolo. Son moitos os que veñen de fora, dispostos a pasar aquí estes días. Imos ver como está a ocupación hostaleira nestas datas. Laura Seijo. Si, entramos de cheo nas celebracións do Apóstolo e fomos ata a rúa para comprobar cales eran as previsións para estes días. No que atinxe ás festas, a ocupación oscilaría entre o 80 e o 85%, segundo apuntan desde o sector hostaleiro. Nesta época do ano, a diferenza doutras, xa contaban con reservas de última hora. Na rúa atopamos perfis moi diferentes, pero certo é que son moitos os que xa contaban con pasar aquí estes días e reservaron con moita antelación. Son moitos os que se achegan nestas datas a Compostela. Algúns organizáronse para chegar a tempo para a Noite dos Fogos. Moi interesante, un honor e unha suerte. Y ya cuadramos para llegar hoy, el día grande aquí. E vérono con tempo. No, porque lo hacemos con mucha antelación. No tocante a ocupación hoteleira, previsións de ocupación están moi elevadas e ademais hai que ter en conta tamén pois esas achegas de última hora que supoñen aproximadamente un 20% segundo os empresarios turísticos de Galicia. Xa cunha perspectiva da noite do 24 de xullo. Estamos na noite grande, que é a noite de onte para hoxe, das vésperas dos Fogos do Apóstolo, posiblemente teñamos acadado un 80-85% de ocupación. E co prognóstico desas reservas de última hora. A ventaxa é que estes días, pois sí, esperamos que se o tempo acompaña, se produzan reservas de última hora. É o caso deste viaxeiro. Cuando estaba llegando fui a reservar y me di cuenta que estaba todo colapsado, porque ha venido muchísima gente. Este é a realidade dos que optan por pasar estes días en Santiago. Pois nun día como hoxe son centos os peregrinos que continúan rematando o seu camiño aquí. Moitos son os que planificaron a viaxe para chegar xusto en plena celebración e sumarse así aos festexos. Os poucos kilómetros que faltaban para chegar a Santiago animaban a moitos peregrinos a esquecer o esgotamento do camiño e a acelerar o paso. Desde San Juan por Depor cada año ando 7 días. Y este año he salido ya desde Sarria a Santiago, por fin. Muy bien, la verdad que muy bien. No es la primera vez que hago el camino, lo he hecho solo
y muy bien. Lo lleva fenomenal, todas las etapas, de verdad, non teño ningún problema. Son 293.000 camiñantes os que chegaron a Santiago no que vai de ano segundo oficina do peregrino, un 5% máis que en 2025, no que xa se superaron todos os rexistros. La última la hice hace 2 años y esta es con la familia pues la sexta que hago. 8 veces llevo y he hecho ya varios y para mí es que lo necesito para vivir, lo necesito, es verdad. Muy bueno, gente muy buena, encantadora. Moi bueno. Son a xornada de onte rexistráronse 3.700 peregrinos en Santiago de Compostela, a inmensa maioría de fora. Moitos deles planificaron a ruta para chegar no Día Grande de Galicia. Lo teníamos planificado, teníamos el hotel reservado casi hace un año para llegar hoy. Porque tenía que ser el Día Grande, había que llegar, es la 4ª vez que llego y esta vez quería hacerlo el Día Santiago. Un ambiente de celebración que a moitos se os leva a pensar en 2027 que se oficiará como Ano Santo Xacobeo, cando o Día do Apóstolo cae en domingo. Vendría a hacer más de uno. Seguro que por lo menos 2 voy a hacer. Lo pasamos bien, nos cargamos de energía positiva, el cuerpo se recupera. Un ano máis, Santiago convertese en lugar de concordia e celebración pros camiñantes. Buen camino! Son días de moita troula en Compostela. Nos, neste punto no que estamos na terraza de Correos, o carón da Praza do Obradoiro da Catedral de Santiago, xa vemos, tamén sentimos, mesmo cheiramos, como está sendo agora mesmo as rúas de Compostela, un fervedoiro. A tradición manda, ademais, tamén ir á feira de gando no recinto de Amio. E, por suposto, ver tamén os xigantes e cabezudos no casco histórico. Imos ver Sabela Romar, hai moito máis, non? Que pasa onde ti estás? David, que tal? Hai moito de todo. Por exemplo, non falta xente, porque hoxe, tal día como hoxe, 25 de xullo, Compostela multiplica por 2 a súa poboación. Máis de 200.000 persoas están hoxe aquí e o dobre de xente para unha xornada que tamén ten unha celebración dobre, porque é o Día Nacional de Galicia, tamén é o Día de Santiago Apóstol. E ademais tamén é unha festa dobre hoxe porque é festa en sí mesmo, pero ademais é xornada festiva non laborable en Galicia. E para vivir esta xornada festiva vemos varias indumentarias ou vestimentas, digamos, non oficiais, pero case. Temos a mochila, botas, chancla e bastón do peregrino e tamén unha vestimenta máis elegante ou de rúa simplemente casual e normal para asistir ás ofrendas florais, que son moitas, e tamén os concertos e actividades de rúa, que son moitísimos tamén. Todas esas vestimentas móvense sobre todo nestas horas aquí onde nos estamos. Estamos nos arredores, moi preto da Praza da Quintana, da Praza do Obradoiro, o casco histórico de Compostela, que son 12 kilómetros de rúas estreitas, como esta na que estamos, empedradas. En total, o casco vello de Compostela son aproximadamente en dimensións o que equivalería a 100 campos de fútbol, que hoxe poderíamos converter en 100 campos de festa, porque o 25 de xullo é unha especie de romería urbana que se vive e se celebra, se goza e se disfruta sobre todo nas rúas onde o que predomina é a gaita como motor esencial, pero que está acompañado dunha coralidade moi importante. Escoitamos sons, melodías e acentos chegados de todas as partes do mundo, como escoitamos aquí, que están chegando agora mesmo en directo moitísimos peregrinos. Xa o din eles, chegan de Extremadura, están a poucos metros da Praza do Obradoiro, chegan ademais o 25 de xullo a Compostela, que é o Día Grande de Galicia. A tradición manda e o Día Grande do Apóstolo comeza para a xente da comarca no Mercado Nacional de Gando. Na feira cabalar mestúranse desde primeira hora tratantes e curiosos que acaban facendo negocio antes xa do mediodía. Esta mañá entraron 370 cabalos no mercado. Isto non é só misa e fogos artificiais e actividades festivas, isto é unha actividade lúdico-comercial que ten moita tradición e, por tanto, moito futuro, na miña opinión. Ainda se vai facendo uns tratiños. Eu fixe trato, eu sempre fago. Eu vim á feira porque eu son un gran aficionado ao mundo do cabalo, teño cabalos na casa, entón, bueno, é festivo, ver compañeiros que, bueno, durante o ano coincides en feiras, en romerías, ves comer o pulpo ao apóstol, e a tradición da feira do apóstol ten moitos anos, é unha importante no sector do equino, é referente en Galicia, polo menos. Calquera trato queda mellor asegurado cun petisco compartido, ben sexa polvo, churrasco ou carne ao caldeiro, é un costume que tampouco se perde nesta festa.
Tanto esta como a Ascensión son moi boas feiras. Bueno, o día presta, entonces. Se hai cativos, a Carballeira de Santa Susana tamén é sitio obrigado. Os bochinches e as atraccións chaman de lonxe pola rapazada. Aproveitando con eles para vir a feira un pouquiño, claro. He tomado un poquinho de pulpo e tal, que quere o neno, pois nada, vamos a ver ahora se picamos algo por aquí. Aunque está un pouco moita xente, eso sí. Toca de subir os cachivaches, eso seguro. Eso non falla. Anticipan unha tarde de festa que continúa con folclore galego na Quintana e verbena na Alameda. A fin de semana festiva arrincou cos tradicionais fogos artificiais que un ano máis iluminaron e encheron de cor o ceo compostelán. Como cada 24 de xullo, pouco antes da medianoite, a capital galega brillou con forza. Os fogos artificiais que preludian cada ano o Día de Galicia e protagonizan as festas grandes de Santiago deixaron alrededor de 20 minutos. El espectáculo de fuego artificial ha durado muchísimo, pero muchísimo. O sea, yo soy de Córdoba y en la feria no dura tanto. Ha durado mucho rato, ha sido precioso. Decores, luces e todo tipo de formas no ceo compostelán botáronse dende 3 puntos: a Alameda, a Cidade da Cultura e o Parque de Carlomagno no barrio das Fontiñas, o que facilitou que o estintileo bañase ata o último recuncho da cidade, aínda que o escenario predilecto para seguilos segue sendo a Praza do Obradoiro. La verdad que no me esperaba algo así, ni los fuegos artificiales, ni las proyecciones, ni bueno, todo lo maravilloso que hay de la catedral y todas las ceremonias que hay. Alí no Obradoiro, o público puido gozar a continuación dos fogos da proxección de luces na fachada do Pazo de Raxoi, que regresou este ano tralo parón pola pandemia. Se non puideron velo, aínda teñen esta noite e a de mañá para achegarse. A traca final dos fogos artificiais será, como sempre, o 31 de xullo, cando se darán por rematadas as festas do Apóstolo. Se quedaron con ganas de máis, xa saben, tome nota, 31 de xullo. Ben, hoxe toda Galicia está de festa, por exemplo, na Coruña tamén coa Feira das Maravillas, que recupera o pasado medieval da cidade herculina, con mercados, oficios, música e personaxes fantásticos que transportan os visitantes a unha época esplendorosa. O escenario non podía ser máis xeitoso, as rúas estreitas e empedradas da cidade bella. A Feira das Maravillas convida a descubrir ou redescubrir a cidade bella paseándose en presa entre os postos que enchen as rúas de cores e aromas. Hai mans traballando o coiro ou dando forma á madeira e música a cada paso. O corazón histórico da Coruña vístese de medievo e dálle a benvida a miles de visitantes. Yo todos los años vengo si puedo. Me encanta. Hay variedad, te das una vuelta y es lo que hay. Moi ben, hai de todo. A verdad que, bueno, se pasas un rato por aquí agradable, sempre ves cousas interesantes, sí. Sempre ofrece algo novo e o ambiente festivo anima a deixarse sorprender en cada recuncho. Nosotros lo que vendemos principalmente son plantas medicinales, ¿vale? Luego tenemos té, tenemos especias, mieles muy buenas de allí de la tierra, de Andalucía. Hago pendientes, es toda artesanía pura y dura, lo voy haciendo todas las flores, mira, quiero que veáis, todas las flores las voy haciendo pétalo a pétalo uno a uno. Nosotros traemos quesitos de obviamente nuestra fábrica en Vélez Málaga, quesito manchego, parte de Europa, holandeses, italianos, variedad, un poco de todo. Moitos dos feirantes son vellos coñecidos, recuncan cada verán porque se senten ben acollidos e porque a feira coruñesa lles ten un encanto especial. Lo grande que todos los años siempre viene mucha gente y nos sentimos a gusto porque hace muchos años que venimos. Coruña es una ciudad muy bonita, es una ciudad a la que se suele vender bien, además, es agradable, el clima. La animación la destacaría mucho, la gente, el sitio, el lugar, todo. A Cidade Bella é un escenario aberto que durante uns días mira ao pasado para encher de vida e animación o presente. Pois veña, cando son case ás 3 da tarde, de seguro que desta hora xa teñen fame, non? Pois traémoslles unha sobremesa moi sinxela de facer e que gusta en todas partes. Na Pobra de Tribes están a celebrar a Festa da Bica e ali en directo está Xavier Santos. Xavier, queda algún anaco? Pois aínda queda, pero porque están gardadas, porque aínda queda para a sobremesa, aínda está en esta comida institucional co resto de pratos. Desta maneira, así fan un dos eventos que teñen reservados para toda a fin de semana. Pola mañá foi a mostra de palilleiras, agora toca esta comida, como dicimos, institucional, e logo pola noite hai concerto
Despois, mañá tamén teremos unha andaina que se recupera ata Cabeza Grande con 15 kilómetros de percorrido e máis de 860 metros de desnivel, e pola noite será o fin de festa co concerto de Luarna Lubre. Grazas, Xavier. A Ribeira Sacra acolle esta fin de semana o Festival 17 Graos, un nome que rende tributo á inclinación das ladeiras onde se practica viticultura heroica. O evento busca pôr en valor a singularidade deste territorio a través dun amplo programa de actividades. Bea Pérez. Sí, actividades onde se mestura música, gastronomía, viño, tradición cunha paisaxe única que opta a patrimonio da humanidade, ademais dos concertos en lugares emblemáticos da Ribeira Sacra. O programa tamén inclúe experiencias para coñecer de preto este territorio, dende rutas a visitas a adegas, artesanía ou percorridos en catamarán como este no que nos atopamos, con música en directo, etapas con selo dunha estrela Michelin. Que intentamos contribuir a que proxectos culturais e musicais tamén poden revertir de forma positiva alá onde se celebran, e iso é a motivación, pois expandirnos un pouco, descubrir o patrimonio, a paisaxe e a súa cultura vinícola a través dun festival. Tiene el encanto tamén de conectarnos un rato con la naturaleza, con la música, y creo que al ser en un lugar en el que el público es reducido, no puede tampoco tener un aforo gigantesco, creo que también eso es muy bonito, creo que tiene una parte ahí muy especial por todo. Una maravilla de experiencia, además acompaña el día, un poquito nublado, que no calienta mucho el sol, y maravilloso. Me parece fantástico el entorno, el festival y todo, el tener un festival diferente. A campaña da programación especial do Eclipse, o próximo 12 de agosto, está nos amosando nos últimos días nos bloques de publicidade, seguro que se deron conta, unha sombra misteriosa que está a invadir algunha das praias de Galicia. O vindeiro 12 de agosto, o sol vai tomar un pequeno descanso. Pero que a noite se faiga de día, contando cousas que nunca diría. Ben, pois ollo, porque esta noite nunha gala especial con motivo do 25 de xullo coñeceremos mellor a persoa que está detrás desa sombra. Galloso conversará co que será o embaixador da programación especial que está preparando esta casa, a Televisión de Galicia, para o día 12, unha programación para vivir nesta casa un eclipse de altura. Todo isto na Festa Interminable, unha gala cun protagonismo indiscutible, como non, para a música. Imaxinan que os himnos da nosa música tradicional tivesen unha versión moderna. Como soaría a Rianxeira? E camariñas? Artistas ben tradicionais e modernos reúnense para darlle ritmo a este 25 de xullo. Fillas de Casandra. Luarna Lubre. O coro Toxos e Froles. E as mellores orquestras e as máis actuais como a Panorama subirán ao escenario para poñerlle o broche final ao Día do Apóstolo. Hoxe ás 10 da noite viaxa pola música de cada vila de Galicia e prepárate para cantar e bailar coa gala da Festa Interminable. Xa sei que o viño matou. Esta tarde van nos acompañar na Televisión de Galicia, como sempre, os compañeiros do Tarde Piaches neste Día de Galicia, e ademais, Silvia, para hoxe tedes preparado un concurso nesa sobremesa para ver cal é a mellor provincia, non? Que tal? Pois boas tardes, felicidades polo día grande da nosa terra. A verdade é que non vai ser solamente un concurso, David, teremos moito máis, porque 4 personaxes moi queridos de Galicia e representando a cada unha das nosas provincias van ter que defender cada unha delas dicindo que cal é a mellor provincia para vivir, con concurso, con sobremesa, con doces, bueno, vai ser unha tarde moi bonita en Tarde Piaches, e ademais teremos unha entrevista moi especial, visitando os lugares máis especiais de Galloso. Non podedes perder hoxe o Tarde Piaches.
Pois pómolo punto final a este telexornal que realizamos dende o corazón, o centro de Santiago de Compostela, que desta hora segue a ser un bulir de xente. Nada máis, os actos que continúan ata o 31 de xullo, a información segue en g24.gal e en breves chegan os deportes. Nos despedímonos coas imaxes aéreas da capital galega neste Día de Galicia. Parabéns a todos os galegos e galegas, grazas por estar en aire.